verano traballades moito, aprendestes moito e os estades aquí para poñer a venta aquilo que creachedes. Eu animo moito a xente a que se pase polos stands e que se leven todo o que fixechedes, porque ademais quero que a xente saiba cunha parte da venda do que aquí se faga vai a ir para algunha ONG. Polo tanto, ademais de crear unha empresa, de crear un producto, pois tamén a solidaridade como elemento transversal. A todas e a todos os que vides de tantos lugares de toda a provincia, ben vidas a Vigo! Estamos encantados de que estedes aquí, de que estedes conosco, que compartamos a cidade e que coñezamos o vosso proxecto. Un proxecto de artesanía, de facer tantas e tantas cuestións, de crear unha cooperativa e de lanzar un proceso de construción, de facer, de fabricar e despois de vender.